aquí coa profesora Nena e as nenas e nenas de 5 anos que nos van a hablar dos usos das plantas. Estamos con Gabriel que nos van a explicar para que sirven as plantas. Contanos, Gabriel. Para botar las comidas. E para que máis? Para hacer colonias y que no nos huela por si nos quemamos la piel. Estamos aquí con Olga e Elena, que nos van a contar algo máis das plantas. Las plantas sirven para comer, Para hacer pizzas con el orégano. el orégano sirve para las lentejas. La albahaca sirve para los guisos, para los macarrones, la pasta. Estamos con Victoria e Gabriel que nos van a falar das plantas que ten na clase. A manzanilla, o bálsamo, o romero e a aloe vera. Si nos quemamos, echamos la aloe vera. Y si tenemos catarro usamos el bálsamo. Si no nos duele la barriga, la manzanilla nos cura. A profesora Elena vai nos contar como se fixo esta actividade. Bueno, pois esta actividade xurdiu de traer plantas da casa, algunhas familias axudámonos, algunhas aboas, fomos traendo plantas e vendo para que servían as plantas, descubrindo para que servían, que tiña moitos usos, para facer as cremas, os perfumes, despois buscamos para que servían outras plantas que trouxeron a aula, pois para facer medicinas, para facer de comer. Elaboramos aquí nesta mesiña todas as plantiñas que fomos xuntando. Eles cada día pois iban vindo unha, tocando outra, e pouquiño a pouco foron coñecendo todos os usos que teñen as plantas, os distintos usos das plantas. Agora imos facer un libriño donde imos deixar reflexado todo o que aprendimos, que foi un montón de cousas.